Bueno, penso que timos un montón de información, de suxerencias e, sobre todo, de experiencias vitais compartidas. Penso que nos levamos moita cousa nos nosos corpos, mentes, espíritus e todo para, bueno, para moita cousa. A flexibilidade das normas sectoriais é imprescindible para que xente como Primitivo poda vivir, pero tamén para que, por exemplo, tivemos esta mañán experiencias como a revitalización da produción de cal en Morón da Frontera, é un proxecto que Gema non desenvolveu, pero ela estaba directamente implicada. Aquí xa non é posible ter cal feita de xeito tradicional, cando é vencellada a proxectos de investigación que demostran que os morteiros, bueno, aí teño a xente do consorcio que poden elaborar moito máis. É imprescindible a colaboración porque, precisamente, si temos medidas que vixilen a seguridade da preservación, de que non transmiten esa leite cru, é posible, os portugueses o están facendo, están promoviendo os seus queixos de xeito tradicional. É posible ter oficios baseados nos saberes que, bueno, é posible. Si temos aquí representantes da Xunta das diferentes sectores que poden ter poder para transformar as normativas sectoriais? Non. Entón, temos moitísimo traballo que facer e penso que estos enlaces e traer, penso que a vitalidade do que temos aquí é que non necesitamos máis traballo en red para facer máis cousas dentro deste ámbito, pero necesitamos moitísimas, aquí salieron moitas formas de colaborar e artellar, bueno, formas de crear diferentes. Estamos abertas a todo tipo tamén de suxerencias e de como dar esos pasos, pero de verdade necesitamos, xa casi é unha demanda de como acercar, porque non penso que sea unha cuestión de crear puentes ou de traducir unhas lenguaxes en outros. Penso que é máis unha cuestión de infiltrar virus ou algo así. Entón, bueno, non vou a... María me quería que fixera unha especie de resumo, pero son incapaz. Penso que simplemente compartir estas inquietudes, porque a mí me preocupa as estructuras de poder que regulan o réximen patrimonial, pesqueiro, costas, a diferentes estructuras sociais e como podemos inventar outras formas onde nos sentamos máis, como decía Ana, máis cómodas. E para eso penso que a vinculación, investigación, todo o que vimos aquí, que, bueno, todas as intervencións. E só quería tamén aclarar, porque o que tiñamos pensado é que este debate final fora, aquí se seleccionaron 10 experiencias que Paula ten traballado moitísimo nesas bases de datos que foran ni mellores ni peores representativas por ámbitos. Entón, o movimento asociativo é tan forte que escollimos un arquivo, unha empresa, entón, sabemos que hai moita xente que a lo mellor non se veu reflexada, a concepción desta hora final era precisamente para traer esas caras do patrimonio. Tamén idea de María, estas se chaman Quen somos, bueno, e de Manuel do Incipit, as tarxetiñas se chaman Quen somos, pero o panel son esas caras, non é só quen soy, quen é a posibilidade de facer, de artellar, e traigo a Nubeira para o peche, a lenda da Nubeira, a muller poderosa que ten o poder de convocar os lóstregos, perdona, me salió outra vez la segoviana albaceteña. Bueno, sí, convocar e ten forza, e aquí penso que se demostrouse moita desa forza en moitos niveles.
teóricos, legais, institucionais, non institucionais. Bueno, e xa está. Temos que facer alguna convocatoria máis? Bueno, moitas grazas. Moitas grazas.